Moi ben, pois, boas noites, benvidos a este novo evento literario organizado por Edicións Xerais e promovido polo Instituto de Estudos Millonarios, entidade esta que leva desde há 6 anos fornecendo de alimento cultural a nosa comarca. O Instituto de Estudos Millonarios ten alcanzado éxitos zonas que trascenden ao seu ámbito natural como a Miñón e que chegan a toda parte de Galicia e mesmo máis alá, en moitas ocasións. Estes logros debense, sobre todo, a unha persoa que se chama Carlos Meixone, que é o verdadeiro artífice da creación e desenvolvemento da institución na que estamos hoxe. Cando eu presento a Carlos aos meus amigos, adoito decir que é o meu xefe. Ele estaba como unha broma miña, pero é verdade, unha parte moi importante da miña vida, fora do ámbito familiar e profesional, Carlos é o meu xefe, o meu capitán. Non é este momento de facerlle a Carlos a homenaxe que merece, pero mañán hai eleccións no IEM e destas eleccións sairá o equipo que rexerá os destinos da nosa institución nos próximos anos e Carlos, por decisión propia, non vai estar aí. Entón, eu quero dedicarle cariñosamente pido-vos uns 2 minutos do vosso tempo porque a este capitán que nos lega un navío que navegando firme e orgulloso fixen para él a traducción dun brevísimo anaco dun famosísimo poema de Walt Whitman e quero dedicar, e díase: "Oh capitán, meu capitán, a singladura máis difícil está feita. O barco pasou os farallóns e xa cadamos a helada colleita. Albisco o porto, escoito os sinos, a xente mira engañolada e gozosa a quilla firme e rompedora da nave audaz, baruda e orgullosa. Oh capitán, meu capitán." Ben, xa agora deixo-vos con verdadeiros protagonistas deste acto. Pedro Feixóo é seguramente coñecido, xa ten unha carreira de éxitos importantes e ademais cando estaba entre nós en Peitieiros sempre que íamos colaboraba con ella. Para falar do seu novo libro e del está Manuel Regado, director xeral de Edicións Xerais, e Luís Domínguez, membro de Espazo Lectura e tamén colaborador do IEM. Deixo-vos con eles. Moi tranquilos. Moi vos serán. Un nome, en primeiro lugar, as eleccións a Carlos Meixome, a quien teño a aventura de coñecer dende hai 40 anos prácticamente, e non me parecen exageradas, por suposto, as palabras que se expresaron senón xustas e gloriosas. E tamén, en nome de Edicións Xerais, a nosa gratitude ao Instituto de Estudios Millonarios por convidarnos e facilitarnos esta posibilidade de presentar a terceira novela de Pedro Feixóo, Morena Perigosa e Románica. É moi importante porque hai quen tira máis a outros xéneros. A nosa gratitude é cada unha de vosotras, das persoas que acudides a acompañarnos e a participar neste acto no que trataremos de convencervos do interese da lectura desta comedia e a nosa gratitude
a Pedro Feijóo, que veu hai unha semana de Cabrera, e desde entón non para, a pesar de esa dor de moas que ten, que o leva medio traizoado estes días. Así que ten máis mérito porque está entre el espirifén e el nolotil, que son estimulantes que en algunhas situacións poden ser dolorosos. Eu, antes de que comecemos unha breve conversa que vamos mantendo en diversos espazos, fago unha reflexión sobre a novela que hoxe presentamos o fío das novelas anteriores tan exitosas de Pedro. Porque estou convencido que esta terceira novela de Pedro é un exercicio de risco, na medida que foi capaz de introducir un argumento que creo que é un dos sintagmas máis importantes que se utilizan nesta obra, a prol da comedia e a prol do humor coa intención probablemente de dar unha resposta ás preguntas esenciais da súa obra que ata agora trataba de responder dende outros xéneros, ben o que podemos entender como xénero negro, porque tanto Os fillos do mar como a memoria da choiva, pois de alguna forma atendían algunhas convencións do xénero de intriga ou da literatura negra, aínda que nunca as súas investigacións, os seus protagonistas foran nin policías nin siquiera detectives, pero bueno, había unha innovación sempre presente en cada unha das aventuras que se propoñían os lectores, ou baixo tamén as convencións da traxedia, mesmo na estructura das súas novelas, os seus apartados, que nese sentido estaban moi coidados e casi sempre aténdose a esta estructura da traxedia, aínda que nas novelas anteriores, tanto na memoria da choiva como Os fillos do mar, pois había moita retranca, moito humor destilado, moi fino. En todo caso, nesta comedia de intriga que hoxe presentamos, pois estas marcas da casa probablemente continúan, é dicir, pois hai humor, hai cuidadosas localizacións das escenas e, sobre todo, hai un traballo cuidadosísimo de tramas no que unha road movie, unha novela que se comeza na cidade de Vigo e remata en Cataluña. Non imos facer spoilers nin adiantar ningún tipo de tramas que poñan en perigo, que tamén é outra das palabras importantes desta comedia, que poñan en perigo a lectura que cada un de vos poidades facer. En todo caso, dende as convencións da comedia, que é o xénero probablemente máis elegante e máis infrecuente na literatura galega contemporánea, haberá que serán os académicos, os estudosos da literatura galega que responder, porque tan poucas veces este xénero pois está presente na nosa literatura, o humor con moi honrosas excepcións, máis ainda estando en Gondomar, pois hai que citar, por suposto, esa monumental obra que Erros e Tánatos do gran Gonzalo
na Baza, que sí tivo a audacia hai casi 2 décadas de ofrecernos este sensacional libro de relatos, pero é un territorio moi pouco frecuente, e iso ainda é máis arriscado por parte de Pedro facer este camiño. En todo caso, como calquera das comedias clásicas que xeralmente están máis no ámbito do dramático que do narrativo, que iso tamén é outra dos condicionantes que o fan tamén máis valioso. Nesta comedia de Feijóo hai uns protagonistas, uns personaxes que obedecen aos grandes estereotipos que adoitan protagonizar este tipo de obras, xente disparatada, xente que representa moitos dos vicios e moitos dos malestares do noso tempo. A galería de personaxes, tampouco vamos a citar ni siquiera os seus nomes, pois representan algúns a cobiza, o medo, a rebeldía, o desexo, a envexa, e tantas outras marcas da condición humana. E como é adoito neste tipo de obras, pois tamén no argumento non faltan nin as estafas, nin os roubos, nin as persecucións, nin os enganos, nin as burlas, nin tantas outras, nin as paparotas que conforman todos estes elementos o que Pedro denomina unha comedia dantesca. E, eso non sei se será porque o personaxe se chama como se chama ou por este tipo de cosas. Pero me parece que é un salto que demostra que Pedro é un narrador natural con un talento de moitos dobróns. Isto non o fai calquera, ni se arrisca da forma que o fai nunha obra de lectura que sabemos engañolante, divertidísima, memorable, que haberá lectores e lectoras que sorprendan, porque, insisto, é moi diferente nas convencións do xénero que as súas obras anteriores, pero probablemente Ixar Mato é unha novela que responde a esa pregunta tan difícil, tan doada de formular, pero tan difícil de responder, de cales son as razóns polas que persoas moi diferentes se erguen cada día, cada mañá, tratan de enfrontar as dificultades da vida. E esta xente, estos amigos de Feijóo, o bo, porque es que a veces que tamén falar de Feijóo é un problema, é un apelido complicado, e máis imaginados firmar calquer outro Feijóo que firmase isto, pois ainda podría ser máis complicado, non sei. En todo caso, o primeiro que lle preguntaría a Pedro, porque ademais é o primeiro que lle preguntan os periodistas estes días, desde que chegou, por que unha comedia? Home, por que non facer a segunda parte de A memoria da choiva, que tanto entusiasmou os lectores, o seguir con el riquiño este del Simón Varela, que isto era realmente o que os lectores e lectoras, pois, e por que unha comedia? Bueno, esto parece fantástico porque
Bueno, antes de nada, boa noite, moitas grazas por vir. Impresióname isto, que cando teño que falar en auditorios un pouco grandes sempre empezo pedindo perdón, porque o día que se repartiron as voces eu estaba facendo pis. E isto de escoitarme incluso eu está ben. Igual, se o botades en falta, que o levei comigo para casa. Bueno, o que os dicía, moitas grazas por vir. Por que unha comedia e non seguir co riquiño este a de sopapos que teníamos aforrado tamén, non? Supoño que a comedia saiu porque son insensato, son inconsciente de manual e no canto de seguir repetindo sempre unha mesma fórmula que igual me aforran uns cantos disgustos por aí. Non era o que me pedía o corpo. Eu, logo dun libro tan denso e duro para min e para os que me rodeaban, como a memoria da choiva, o que me pedía o corpo era outra cousa, era relaxarme un pouco. Xa teño a mesa chea de cadáveres, de sangue, a mancha de sangue moi mala de quitar, non? Pero non lle pediches consello ao mestre Solano. O mestre Solano non me quere nin falar, non sei por qué. Que se cabe, esa é a razón pola que te meteches por unha comedia, non? Quero seguir coa traxedia. Toquei demasiado a Real Academia ao mestre Solano e cousas desta vida que non, apetecíame facer unha cousa diferente. Nunca me gustou isto de quedar aí nunha mesma idea e repetir. Igual levábamos menos golpes na cabeza de facerlo así, pero o que me pedía era esta outra cousa. E como ademais, sin facer esta cousa dos spoilers que tanto se di agora, pero bueno, os que lestes a memoria da Cheva, pois sabedes de que tipo de escenas estou falando, non? Hai unha escena na que de repente colle un rapacio chimpo pola fiesta e todo o mundo sabe que as caídas pola fiesta dos cuartos pisos pois como que moi boas para cousas de seguir vivo non son. Intentaba molestar, sabes que como cando estás cunha peli destas que te gustan pero hai un momento no que tens que afastar a mirada da pantalla e curiosamente, claro, que agora lavas mans como se non tivese nada que ver, pero de verdade que unha das primeiras cousas que vin, habla aquí o calla para siempre Manolo, si non é verdad, que unha das primeiras cousas que me dicía Manolo na editorial, logo de ler aquel manuscrito de A memoria da Cheva, dicíame, está moi ben, gústanos moito, porque ademais ten ese sentido de humor tan teso. E eu dicía, que carallo de sentido de humor? Se acabo de tirar unha paz pola ventana. Que diti que, ao gusto que te quedas facendo, non? Pero como sentido de humor. Así que, pois nesta ocasión, dándolle voltas a eso, o que me apetecía máis, o que me pedía por fuera, abrir la llave de la risa. A ver onde chegaba esta cosa. Se me rompeu, man. Pero esa chave é moi difícil de mover. Sí, a verdade que sí. Bueno, esa é outra das cousas que agora a xente chega e dixe, hombre, pero mira que unha comedia. Sabes isto que din de que é moito máis difícil facer rir que chorar? Pois eu choro do difícil que me Bueno, pero a xente con unhas... Tío, estás a dieta de Spirifen e Nolotil. Sí, bueno, pero con unhas empanadillas estimulantes do Carballo, pois o mundo se ve outra maneira. Efectivamente, igual teníamos que falar con eles porque, bueno, non sei se sabedes, pero as empanadillas do Carballo marcan o ritmo da cidade. Igual, mañá temos que andar por ali, así que igual les pido un recheno de Spirifen para mi empanadilla de Spirifen, marcha. E que, sabedes que, non vamos a desvelar escenas, pero hai unha escena que foi un capítulo que foi publicado en Faro de Vigo, que é o do Carballo, que é un dos que parece máis
vigueses dunha novela que o comezou eso, viguesa, pois estas 100%, non? Bueno, eso sí que é unha das cousas que me gusta moito facer en todas as novelas, empregar localizacións que sexan facilmente reconocibles, que non só por saber, pois está falando de tal edificio, sino identificar hasta o punto de saber como son, a que arrecenden, como cheiran por mañá, por a tarde, por a noite. Eso está moi bonito. E despois facedes esos paseos literarios. Eso. Entonces habrá que diferenciar el paseo de Morena, el paseo de los Fillos do Mar. Es decir, efectivamente, o Feo dos Fillos do Mar estaba moi ben, porque ademais tamén había esa intención, pero claro, de repente un día te atopas ali, debaixo do sol, percorrendo 5 kilómetros para o rato do inferno que queda donde Cristo perdió las sandalias, 5 kilómetros para volver, nesta dixen, claro, todo máis sencillo, todo máis sencillo. Efectivamente, e ademais, de bar a bar. Eso xa... Agora diles, pero xa agora é Fred, xa... Ademais fai afirmacións que eu varias veces estuve valorando con Pedro, dice, tal establecimiento, a mellor bocatería de Vigo, tal outro, non sei que, é así, non? Estou vendo a xente que xa leu, que é consciente. É verdade, que antes, claro, nas novelas anteriores dicía, bueno, pois, poñer en valor a memoria da cidade, a memoria da historia, a nosa propia memoria, recuperar o traballo deste arquitecto, recordar que neste peirao morreron a xente que viaxaba no Boeva, a memoria de Rosalía, a memoria... Aquí directamente, a mellor bocatería, a mellor non sei que, a frivolidade increíble. Es que tamén había que comer, e dixe, bueno, claro, agora rides, pero logo chamaredesme para... Acompáñanos no roteiro e diremos, pois agora non vou. Pero, bueno, eso xa é outra historia, xa, efectivamente. Sí, non, eso é unha cousa a valorar. E despois tamén decíamos antes que é unha road movie, porque comeza aquí en Galicia, na cidade de Vigo, pero despois pegan esa banda de chiflados, pois acorda un propósito específico para realizar unha viaxe a Cataluña. Entón, claro, se dices, bueno, Cataluña xa coñece porque como se foi a vivir ali, esta era a primeira novela catalana de Fija. É unha novela transibérica. Bueno, outro día preguntarle, estando como está Cataluña. Preguntarle unha presentación, estando como está Cataluña, como que se está contento? E puxeronse de pé para facer as preguntas, Pedindo traducción catalana da novela despois. Sí, efectivamente. Pero impresionoume moito, porque de repente, bueno, a todo isto, xa sabedes que Manolo e Maiseu collemoslle xa o gusto a ir dicindo barbaridades por Galicia adiante, entón... Fui en Ourense onde había un patriarca. Pero pode ser un catalán. Si en algún momento calquera de vos que dicir calquera cousa, algún comentario, alguna pregunta, tirar un libro á cabeza, calquera pregunta que sexa. Bueno. Pero ese día sí que é verdade, impresionou moito, porque además o tipo de repente ponse de pé e dime esto de... Bueno, imagínate como foi a cousa, de repente o fai. Estando como está a cosa en Cataluña, usted considera que... Hostia. E entón, eu empecé a ver para Manolo e dicindo, xa metimos a... Bueno, sin facer spoiler, é que é unha provocación, tal como están as cousas en Cataluña. Pero é que iso é unha cousa que non acabo de entender, porque parece como que teña que haber un lugar específico, un tempo específico para o humor, para... Non acabo de entendelo. Independentemente de como estén as cousas agora en Cataluña, en Galiza ou en Peitieiros, eu creo que o humor é algo que non ten espazo, que non ten tempo. Unha das cousas que sei que moito vos chama a atención últimamente é iso que dicíamos antes. Como carallo lle deu ao fulano este por facer unha comedia agora? Hai dúas razóns, unha xa vos dixen, estou completamente botado a perder, pero a outra é, e por que non? Porque cal é o tempo? Claro que se pode facer, tal e como están as cousas agora en Cataluña, claro que se pode facer unha novela que teña un apartamento en Cataluña, outra aquí. Sorpréndeme moito, chama moita atención estes comentarios destes días de que
claro, comedia en galego, claro, porque como a retranca inventaron en Valencia, sabes? Digo, claro, no acabo de entender moi ben este... Igual de que non le veo suficientes golpes na cabeza e necesito unha explicación máis, pero non sei... E os referentes teus do humor, onde, claro, son preguntas serias. O pleno do Congreso de Ministros. Sempre cito, pois eso, toda unha recaída de autores, de directores, de cineastas, empezo con todo aquel cinema de Woody Allen, Eduardo Mendoza, Tom Sharpe, Woodhouse, toda aquela cousa, pero tal e como están as cousas últimamente, tanto en Cataluña como en todas partes, os referentes é que hai que estar moi cego e moi xordo para non ver que todos esos referentes están aí na rúa e hai unhas dúas, ou nos botamos a chorar ou intentamos collelo de alguna maneira que polo menos nos faga rir, porque, bueno, para poñernos como un pandeiro xa nos sobran os motivos aí fora, así que... Entón, é posible que un profesor de filosofía se poda tirar ao monte... Os profesores de filosofía son capaces de facer calquera cousa. Esa é outra cousa que aprendí en esta novela. Temibles son os profesores. Hai algún, bueno, hai nosotras disciplinas que non estaban na seda por aí, non na seda non está. Temible. Bueno, pues en fin, eu de verdad que sin entrar na trama non podo... Bueno, non son máis un fulano, por aí. Non, me preguntaba yo referentes do humor, porque en este momento Pedro ten que falar de Woody Allen, de cada cosa. Sí, efectivamente. E unha faena, porque cando me preguntan por ese tipo de referentes, ademais, logo me conta de que sempre vou citando pois todos estes que dicía e penso este de fora, este xa está morto, este está moi morto, este tamén é de fora, pero outra cosa que me chama a atención é que non sendo Gonzalo o referente anterior que me ven á cabeza inmediatamente aquí bueno, pois os traballos primeiros de Castelao e digo, bueno, si para buscar un referente de alguén que se define a sí mismo como humorista dentro das letras temos que ir 100 anos atrás, igual hai algo aí que estamos facendo despistadamente. Sí, no? É unha das cuestións que a verdade que chama a atención na túa novela. Eu creo que tamén na comunidade de lectores que foches formando, que se foi ampliando con cada unha das novelas que sí que vemos, pois vai ser unha prova magnífica. Sí, si saímos vivos, sí. Temos que comprender eso xente prudente. Sí, bueno, de todos modos está ben isto de... É que eu quedei preocupado, isto de que xente saia con su da presentación e xente non... No Ourense levantouse unha persona solicitando unha edición catalana. Que marcha ese golpe? Sí, bueno, si vedes que estamos facendo moi mal, que pídelo, non nada, porque outras cousas... Eu estaba esperando que hubiera xente que protestase, non? Sí, pero como nos engañaches, Feijóo, o bo, pero bueno. Pero eso vai apelido, é apelidarse Feijóo e empezar a enganar, empezar a meter a zoca en... Bueno, pero eso non está mal, eso non está mal. Despois hai outra novidade importante na publicación da novela que sae simultaneamente en castelano. Isto para ti que supuxo? Que importancia crees que ten? Bueno, é unha alegría moi grande, porque eso tamén significa que efectivamente esa comunidade lectora vai crecendo. Xa o feito de ter unha comunidade lectora é algo que a mí me enche moitísimo de alegría, non? Tal e como están as cousas, pois que a xente se aferre e que faga estes libros seus, e incluso cando sexa menester que a xente se enfade tamén, non? Porque xa haxe incluso unha idea creada do que se espera que vayas a facer ou que teñas que facer. É bonito, porque tal e como están as cousas, que haxa pois ese grupo
xa de partida pareceme bonito. E ademais, si crece, e logo pois agora tamén o piden en castelán, pois fantástico. Oxalá o sigan pedindo a poder ser tamén en inglés, en francés, en italiano. Cando falamos desta cuestión, hai sempre outra presentación, unha persoa que preguntou si que lingua estaba escrita a novela. Claro, eso para mí é o determinante. E xente incluso... Unha prova dos prejuicios que moitas veces hai sobre a nosa literatura. Efectivamente, parece como que tenías que estar en caso de dúbida, eres sospeitoso e por si acaso imos pensar que o fixeches en suajil, é o normal, escribo en hebreo. Tampouco hai que andar moi fino para decatarse de que son un escritor galego que pensa en galego, que traballa en galego e que escribe en galego e que te deixa as notas dos traballos pendentes en el jardín de Cabrera de Mar e que el entirasimiento está en galego tamén. Así que, traballando como traballo, son libros galegos que logo se traducen e benditas traduccións, que penso que para quedar dentro, para quedar aquí e vivir con medo de como se nos vai a tratar fora, penso que iso xa está, xa foi. Agora o que toca é sair e mostrarse orgullosos do que temos, do que facemos e como facemos e que veña xente de fora e que ría moitísimo o que tiren o libro na cabeza de Manolo. Non, é que sobre o tema das dimensións do libro temos outros das discusións que temos. Cando chegou co primeiro original dixo Manolo pasa cousas aquí. hostia, non certo. Pero eso é o sábado, hombre, é o sábado. Cando a chinería. Perdón que non acaba de maestro. Vou marchar. Queríamos fazer unha pregunta. Perdón, non chamamos. Vamos a ver. Vos que ledes tanto e escribides tanto, é que últimamente teño unha cousa na cabeza que non me sale da cabeza, non sei se vos pasa tamén. O gorro. Pero, non. O gorro levo sempre así, pero a ver se me contestades esa pregunta. Que é realmente a vida? Non. Pero vou a poner ainda máis fácil, porque é unha pregunta así que todo o mundo está dando volta, non? Pero, vamos a ver. Vamos a fazer a polo máis fácil ainda. A vida que é? Unha tragedia ou unha comedia? Bueno, vou a por ainda máis fácil, vale? Mira, outro día pasaron un libro aquí, de verdad, vou a ler un anaco, a ver se despois o que pensar, porque hoy non teño moi claro. Por favor. Vou ler un anaco, teño que marchar, de verdad. Nada. De verdad. Estás a tua casa. Lo hago forrado porque non me gusta que se estropee, pero... Pues digo, buscar. Vou a ler un anaco porque ainda así non sei se te lo tengo moi claro. Porque a pregunta manda cara. Pregunta tena. Supoño que vos consultades o mesmo para moitas veces, non? Todos os días. Todos os días, non? É que pensades, non contestedes. Vou facer unha valoración, vale? Vou facer unha valoración a ver que penso unha cousa que pensamos, dice así a historia, non? O desaparecido en cuestión non era outro que aquel mozo que sempre ia con cara de acabar de atoparse coa Virxen de Fátima no portal do edificio. Que eu recordase no último mes cruzárame con el nun par de ocasións nas escaleiras. E daquelas duas veces sobrarame tres para decatarme co rapaz era un deses espíritus da inteligencia, digamos, diverxente. Un deses iluminados e recoñecibles que por ir polo mundo con ese ar de despiste tan propio de xenios e de santos, cos ollos a medio abrir e coa veda a boca a medio pechar. É que para calquera pregunta, por moi complexa que poida ser, teñen sempre unha resposta clara e precisa. Ten sentido a vida? Xa che que sí, tío. Existo alén? Xa che que sí, tío. Escoita, parvado. Sabes que debes a petrina aberta, verdade? Xa che que sí, tío. Vaya, que o amigo Miki Chismes é
era o que popularmente se coñece como un cacho de imbécil en toda a vida. Cousa que, se me permite que acabe de ser sincero con vostedes, facía que o traballo parecese ainda máis fácil. Sobre todo en relación coa recompensa ofrecida. O prazer de mergullarse entre os cálidos e amorosos brazos de Gladys Chismes. A cambio de dar cun pelagato sin capaz de atopar o Vigo no medio do seu bandullo. Xa me tardaba a recoller o premio. Así, por fin identificado, e unha vez seguro de que a súa nai, efectivamente, si quería, mal e a todo, recuperar o despoxo en cuestión, o seguinte que fixen foi percibir outra sensación. O do efecto dun certo alivio enchoupando o meu ánimo. Compréndanlo vostedes. Tendo en conta as altas expectativas que a señora Chismes e, polo visto, a veciñanza en pleno depositaban en min, tampouco resultaba complicado imaginar os posibles impedimentos e, probablemente, tamén múltiples perigos da misión. E por iso, unha vez coñecido o meu obxectivo, o nivel de dificultade da encomenda baixara considerablemente, sendo como era todo un milagre que o anormal do seu fillo fose capaz de sair polo seu propio pé do barrio. O máis seguro era que non andase moi longe. Probablemente a estas mesmas horas o Paspán estaría metido en calquera dos salóns recreativos do centro da cidade. Moi probablemente. E se os tiros ian por aí, entón eu sabía ben onde debía facer as primeiras preguntas. Todo o mundo en Vigo coñece o Carballo, non? Unha auténtica institución na cidade. Que máis e que menos todos pasamos máis dunha mañá e máis dunha tarde ali sentados nalgúna das súas mesas. Díganme, quen de vostedes non garda un recordo de si mesmo nese bar, na compañía dun amigo, coa familia, facéndolle as beiras a algunha moza, ou negociando co alcalde a organización do festival de Brick Dance para a terceira edad? Cantas e cantas horas ali metidas, observando o tráfico da rúa Manuel Núñez no seu encontro coa de Luzai, e sempre sen deixar de comer, unha detrás de outra, as súas viandas máis coñecidas. Observando, perdón, sí, Deus o bendiga, ese é o Carballo, que a esta banda da ría todo o mundo coñece por o famoso bar das empanadillas, pero que case ninguén sabe que o Carballo é máis, moito máis do que aparenta. Aí ven a pregunta. Este bar de tapas, recollido, case familiar, agocha en realidade a súa verdadeira identidade. O Carballo é un dos auténticos centros de poder e mando da Olívica Villa. E o seu brazo executor non podía ser outro que as súas famosas empanadillas. Calce non. Porque, como viña dicindo, todo o mundo vai ao Carballo. máis tarde ou máis cedo, como a Santa Marta. Pero un detrás do outro, todos acabamos pasando por ele. Todos. Desde hai máis de 40 anos. E impertéritos, ao outro lado da barra, Alberto e Antonio Oseo. Como que non quera cousa, eles, actuais amos e señores do negocio, venos chegar a tempo. Observan, analizan cada situación e en silencio, sen apenas dicir unha soa palabra, moi típico dos camareros galegos, miren a dimensión exacta do momento e tiradas as conclusións, actúan en consecuencia. Así, por exemplo, xa non é a primeira vez que nas primeiras horas da mañá Alberto e Antonio deixan caer un pouco de ginseng picado no adobo das empanadillas, achegando sen que ninguén se decate ese plus de enerxía necesario
para comezar a sorpresa. No caso de considerar que a cidade necesita máis ritmo, algo máis de velocidade, daquela engadenlle unha miga máis de pementa á carne. E se ven que o tráfico non vai ben, ou mesmo que hai atasco na rúa Colón, eles botan un ou dous puntos máis de allo, que xa sabedes que vou fácil por aquel. Alguén ten contado incluso, que a primeira hora da tarde a empanadilla do Carballo parece ter un lixeiro gusto a café. Eles non o admitirán nunca, Pero, por suposto, pero aquí todos sabemos que iso é debido aos 2 ou 3 granos de café moídos no lechero, cos que Antonio e Alberto lle dá a cidade ese extra de cafeína imprescindible para superar a modora da sexta. Pola contra, para cando chegan as ceas e van sendo as horas de tomar as cousas con máis calma, os homes do Carballo deixan caer unha pouca de esencia de papoula no rostrillo, que sempre relaxa moito ánimo. Vostedes se entenden, non? E así vai pasando o día, até que xa nas proximidades da hora do peche, na cociña dáse a indicación de botarlle a masa un pouco de noz moscada, que dis que é moi boa para conciliar o sono. Iso xa vino tamén. Nalgúna ocasión mesmo alguén chegou a falar dun certo resaigo a prozar. Se ve tal cousa, nunca se pudo demostrar. E iso sí, iso é así, para a cidade en xeral, porque logo tamén están os servicios personalizados. Que entra por a porta unha parella de namorada? Entón, o que vai ver é un lixeiro toque de canela. Es Alberto ou Antonio, que son os que se rentan o local, ven que a cousa promete, aí, como que non era cousa, deixenlle caer unha miga de chile, dándolles aos amantes ese punto picante que a veces precisa a vida. Joder. Se por a donde quen chega ven co ánimo polo chan, entón botalle na súa panadilla un golpe de licor, que como todo mundo sabe é o mellor antidepresivo que hai. Sí, amigos, para todo o mundo na cidade hai unha empanadilla no Carballo. Bueno, como lle decía, ainda é hoxe o día en que somos poucos o sabemos, pero así é como o produto máis famoso da nosa carta leva anos e anos marcando o paso nesta marxa da ría. Porque todos imos ao bar, non? Empezando polo noso primeiro mandatario, que non son poucas as veces como el mismo alcalde senta a merendar nunha das mesas do fondo, e aínda non o sabe, para él tamén hai un servicio personalizado. Se ve neste caso a discusión na cociña sempre se reduce a unha cuestión: se botarlle a masa máis ou menos laxante. Ainda que, vaya, esa é outra historia que vamos a deixar outro día, vale? Sí. Outro día falamos disso. O importante neste punto é que vostedes, públicos en par, queden coa idea de que para conseguir este grau de efectividade compre estar en o mismo traballo. Queden coa idea de que para conseguir este grau de efectividade compre estar moi atento, pois non vai folla no vento da ría que non pase ante as videiras do Carballo. Nin se move ninguén polo centro da cidade sen que Alberto ou Antonio non tomasen boa conta dos seus pasos, ainda que non os tales controlados. Tanto é así que era máis probable que cando eu estaba baixando do Vitrasa na rúa Urzais, eles estivesen de volta e media na miña chegada, sazonando xa a miña empanada. Bueno,
para que os sodes da fora, Vitasa é o nome da empresa que gestiona o servicio de buses da cidade. Porque últimamente venen moitos estranxeiros por aquí, temos que ser bilingües. E por extensión, a forma en que todos os vigueses nos referimos aos seus verde e blancos vehículos. É verdade que tamén podríamos chamarlle bus, como en tantos outros sitios, pero non. Pero existe a lenda de que se algún día tal cousa facemos, é máis que probable que nos estoupa a lingua na boca. Iso é jode de carallo. Algún pase por falar galego. Se que arriba... Se queda arriba, te ia ver porque podía ver o pato sobre a banda. E incluso o Celta vuelve a baixar a segunda división. E non digo de verdade, Bueno. Dice que vai mejor día. Bueno. Despois disto, quero que levantedes a man e me digades os que pensades que realmente a vida é unha traxedia. É verdade que a veces se porta mal a vida, non? Pero eu fixen alusión a este rollo do Celta porque que máis dá que vais a segunda, tampouco pasa nada, non? É verdade, non? Non hai que tampouco morrer por nada, non? O mellor é sacarlle ese puntiño á vida. Bueno, pensades que é unha comedia, de verdade? Sí, bueno, seguimos no mismo sempre. Bueno, a ver se estes que escriben tanto, porque eu, mira, de verdade, cando quero escribir unha historia, eu creo que as historias máis grandes, que as máis largas que contei foi as cartas que me mandaban o pai cando estaba en Alemania, porque non conseguí nunca escribir nada, non? Falar ainda falo bastante, pero escribir non sei. Pero... Voy a quitar los forros ya que... Pues mira, este es un libro que estoy leyendo, bueno, pues oye, la verdad es que me quiso... Bueno, al final no me contestaste ni me pregunta, pero... Luego para casa está como vi. Señor amigo, espera aí, joder, que che vou a decir que é realmente a vida, porque estes que están aquí non van a decir, é nada, tampouco. É unha pregunta e unha resposta... Bueno, ahora deixo, sei que se marchar. A ver. Muchísimas gracias, Luis. Bueno, saúda a Luis Domínguez San Juan, cando vexas por aí, igual, pero que sí que sabe algo sobre o sentido da vida. Despois disto nin puñetera, E agora como se sigue? Non se sigue. Despois de unha cosa grande, non se sigue. La historia, porque claro, la transforma en Carvalho y Haré un libro. Bueno, eu non teño nin talento nin expedición suficiente para seguir unha cousa como esta. Non sei se alguén de vos quere comentar algo, preguntar algo. Alguna reivindicación pendente para a próxima presentación. Bueno, pues en este caso, grazas mil, grazas beizóns a Luis e a todos vosotros. E agora, sesión de alicientes, que sabedes que como en México chaman as asignaturas de libros e vai firmar alicientes. Moitas gracias.